Eu son a Eva Patiño e isto é Patiño en Twitch. Chámame iluso, eu o galego uso ata pra falar coa Ayuso. Non creas que por facerme o guai pra iso xa teño Insta. O hashtag California o abro conta en OnlyFans. É que non é nin medio normal todo o que eu quero a miña lingua. Din que con ela morrerei en Cangas, pero cando saio a ligar o galego tamén mola. Abre moito máis que unha porta, listo para triunfar no amor e na vida en xeral, polo civil ou polo penal. E falei todo este castelán para nada, agora son un puto bacala. Na vida coñen un sacho e unha pala, fala galego estarás no Valhalla. Jala, si, fala o galego, non é difícil falalo mellor que Feijóo. Podes ser normativo, ser reintegrado, ai non quero meterme a túa lección. Non é Sanjenjo, non é Corujo Artejo, nin tampouco Panjo. Que non vean os de fora darnos unha lección, que facemos moitas cousas máis que co churrasco. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras en Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar, non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas, meu, non te confundas. É o idioma da xente inteligente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras en Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a un novo programa do Patiño en Twitch. Non sei por que me estou vendo con retardo, me está podendo o xenio ahora mismo. Benvida, Eva Patiño, paleofalante bergantiñá, a este teu programa no Twitch da Lobeira Today. Vas con retardo, vas a modo, todos son dramas, vimos tarde porque todos son dramas. Non nos los dean peores que estes. Tiñamos outro programa plantexado, hai que dicilo. Tiñamos 2 programas á vez plantexados. Tivemos que apostar a última hora por un e apostamos polo erróneo. Entón, comezábamos un programa cunha intro e cunha miniatura e con todo que non era. Entón, houbo que facer a outra miniatura, outra intro en último momento, xa se me traba a lingua e todo. Déxame cuspir o chicle. Porque teño un chicle na boca e con chicle non se pode falar ben. Moi boa Xudit Casas, a RAC Vixíanos. Sí, hoxe temos preparado mesmo unhas cousicas que andiven preparando, temos aquí, cando nos corrixan en directo estas cousas, poremos este alto policía da lingua que preparamos para que Estábamos polo do chupito, pero claro, mañá hai que traballar. Chupito en directo, además, tampouco queda moi a loa. Mellor bloqueanos todo e tal. Entón, ven aquí vixar tamén outra membra da RAC, a Luz de Tea, outra membro salientable desa Real Academia do Castrapo, pero hoxe non imos falar do Castrapo, senón que imos falar da Policía da Lingua. Desa xente da que falamos moitas veces un pouquiño tempo para dicir pois, que non nos presta como fan as cousas, non o que fan, que o que fan hai que facelo, pero desta xente que anda a corrixir en directo ou en público, que anda a nos corrixir, non se di así, dise asá, non se fai deste xeito, faise deste outro. Pois hoxe imos a falar de toda esa xente que non
que non acaba de entender cal é a labor dun lingüista, non? Máis que de ser policía, a labor dun lingüista eu coido que debería de ser dicirnos cal é o sea, dicirnos non, plasmar en papéis ou en tratados ou en dicionarios ou en libros como hai que dicir as cousas ou como se di e como non se di correctamente, máis que velar públicamente si alguén o está dicindo ben ou non o está dicindo ben. Non si, Eva. E agora deixote a ti o micrófono, vai dando un pouquiño, que eu vou saludar por aquí a xente. Si eu xa o falei no patiño en Twitch anterior, dixo moi enfadada. Precisamente non se debe falar así tan enfadados. Eu estou enfadada sempre. Enfadada é unha actitude na vida. É moi molesto cando ti fas algo, o que sexa, é un contido, ir máis aló do contido, é dicir, romper o contido para corrixir. É molesto. Claro, e aquí é o tema. No programa falamos de lingua galega. Supónse, que despois falamos de moitas cousas. Pero é que non, que falemos de lingua galega ou da situación do galego ou da cultura na forma que falo eu, non quere dicir, e sempre dicimos, non somos filólogos, non somos académicos, e hai que mellor facer xefe un letreiro que poña aí ningún filólogo resultou danado neste programa. Sí. Na emisión deste programa. Que ás veces parece que sí. Eu quería dicir unha cousa que xa lle dixen a Fran. Eu teño un grupo de académicas. Eu agora xa lle vou chamar a miña xente académicas. E son académicas de pé. É de onde eu saco todo, todas as cousas que eu digo, todas as historias. Hoxe veño moi contenta porque testei unha das palabras que traio. Eu teño 3 grupos de académicas. Eu son como a Saínza, triple filóloga, pero eu igual perdo entre as silveiras. E testei unha palabra e pasou unha cousa moi máxica que é unha das razóns polas que eu quería ter este programa en Twitch. É que chegamos a outro significado da palabra, a unha palabra da seguinte vila para decir o mismo. Esta palabra levounos a outra palabra. É que isto xa non podo dicir. Te estás metendo, escoita, estás te metendo en moita materia, pero agora temos que falar, temos unha sorpresa para vos, porque primeiro de nada decirlle moi boa noite a Cristina Gazafello, segunda cousa que tiña que facer e non fixen porque empecé moi atrajoado, Tini88/GM, grazas polo seguimento, xa és lobeirista, xa és lobeirista, aí con o noso castelao colega, e moitas grazas ao noso lobeirista pro Madialevo por se ter suscrito de novo, xa leva 15 meses suscrito a Lobeira Today. Moitísimas grazas. E agora damos paso á nosa sección, porque esta muller ten que ir dormir, e hoxe teño a sorpresa de que está con nós Ana Belén Gundín, a nosa libreira de cabeceira, está hoxe para nos facer a sección aquí en directo xuntiño comigo. Entón, hoxe imos falar nesta sección, non hai novidades, do libro de poesía Inventario do Prohibido. Contanos, de Luz Campello García. Contanos, Ana, todo teu. Bueno, en primeiro lugar, que sepades que se está mellor do outro lado, aquí casi infarto vendo a Fran. O libro Inventario do Prohibido é un libro de Luz Campello. Luz Campello é unha traballadora social. Este libro é un libro de empoderamento feminino, de loita pola igualdade das mulleres, e para min é un imprescindible. Escollín este libro hoxe por ser o Día da Muller, por haber sido este mes o mes da muller, e por ser hoxe o Día da Poesía. Entón me parecía caído traer hoxe un libro de poesía, sobre todo dunha muller así tan potente como a ela.
Vos vou a ler o último poema que ven no libro. Titúlase Voces en voz. Voces en voz, voces múltiples, voces que non teñen eco maila berrar en alto, voces domesticadas, voces que non son propias, e outras que viven un secuestro das palabras. Voces que se baleiran, voces que se enmudecen, para dar vida a outras voces nun proceso de amputación constante. Voces que viven caladas e cando se oen non se recoñecen. Voces que se entenden intrusas no seu propio son. Voces diferenciadas, silenciadas para ser nada as invisibles eternas. Esas son elas son mulleres. Non sei que vos parece, bueno, non son moi boa recitando, que o da poesía non é o meu. O libro, onde o podemos atopar? Está catalogado aínda, non? Sí, é un libro que está catalogado, se pode atopar á venta en calquer libraría. Na túa, por exemplo? Por suposto. Entón, pero sí que é un libro que está á man de calquer persoa. Ahora acaba de sacar hai uns meses outro libro tamén moi íntimo, moi persoal. Ela é unha muller que, bueno, como somos moitas, mulleres loitadoras, que tiramos para diante con fillos solas, e ela superou dous cancros de peito. Ensina o libro aí. O cal xa é moito máis o mérito que ela ten. Aí tedes a cara do libro. Pois non vos acordades do nome, vos son a carátula. Inventario do prohibido, de Luz Campello García. Algo máis que dicir nesta minisección que traemos? Pois non sei se alguén quere facer alguna pregunta, pero bueno, en principio... Bueno, se tedes algunha pregunta, mentres tanto vou facer outra das cousas que iba a facer neste comezo super estresado que tiven, que era, como é o Día da Poesía, como xa nos fixo saber Cristina Gazafello, feliz Día da Poesía, eu tiña pensado ler unha poesía, e tiña por aquí. Penso que a pasei. Non cheguei a pasala. Mira que ben, non ves? Pois aínda estamos a tempo. Entón, podo vola ler aquí. Que se escoita aí? O meu termo, xefi, que rompiu bueno, dramas da vida tamén. Vale, vou vos ler eu unha poesía que compartiron hoxe en Resurdimento 2.0, un grupo no que estou. Arre carallo tamén. Vale. Vale, agora vou vola ler e xa comezamos, xa entramos en materia de falando sobre a policía da lingua. Canto o idioma galego e vou tentar recitar o mellor que poida. Como é o Día da Poesía, pois aí vai a miña recitación. O meu recital, ou como se diga. Idioma meu, humilde, nidio, popular, labriego, suburbial e mariñeiro, que fas avergoñar o burgués, o señorito e o tendeiro. Levas sangue do pobo e raigañas escuras que anuncian un día novo, sin mágoas nin tristuras. Idioma proscrito, asoballado, soterrado, refugado, negado, como a pobreza e o delito. Fala do emigrante e do maldito. Soi o resoas nos lares das xentes populares. Ti tes que rexurdir puro. Córtame iso, me cago en tal. Ti tes que rexurdir puro, poderoso, enteiro, para erguer noso futuro de pobo absoluto e verdadeiro. Aí está un poema que coido que é de Manuel María, se non me equivoco. Corrixídeme se me equivoco, non sei. Eva, non sei se me sigues escoitando mal. Sí, non, por fin. Sí, estaba aquí, escoitaba e non escoitaba, iba así como a vida. Moi boa saúde a luz de tea, se non é o gato miñando e o termo asubiando. Rise luz de tea. E aplausos de María Levo. Grazas a profa polo feliz Día da Poesía.
E agora sí, ímonos meter en maneira, no tema. A cantas de vós e cantos de vós que estades no chat non vos ten dado polo saco alguén non se di así, dice desta outra maneira ou dice asá. Contade no chat que vos lemos, porque mesmo Ana Belén, Dígame usted. Ana, cantas veces che ten pasado a ti galegofalante o de non se di así, dice asá? Bueno, algunhas. De feito, eu contaba outro día na presentación do libro de Pepe Cuña, lle mandei un WhatsApp co que iba a ser o cartaz da presentación do libro e dixen que se aceptaba calquer suxerencia. Suxestión. A miña resposta seguinte foi: por iso, tía, por abaixo C2 de galego e eu o suspendi, porque o suspendi. Claro. Pero sí que atopas algunhas veces así cousas que ben sei que Pepo me dixo con cariño e non tal, pero sí que hai xente que sempre ten que tocar un pouquiño o zoco. Entón, Eva, que lle dicimos a esa xente? De primeiras, de intro. Mira, eu así de intro vou dicir, mira, o que provoca esas correccións, ou máis das veces é o efecto contrario do que se busca, porque crea moita inseguridade e incluso, pois hai quen di, pois mira, o típico que quere comezar a falar galego e di, mira, non é para min, xa non, corríxenme cada 2 por 3, ben, sigo en castelán, que por certo, aunque o fale mal, ninguén lle vai corrixir, que este é outra. Coidado, falas mal en castelán e non ven tampouco ninguén a corrixirte. É algo... É un tema tan snob que hai sobre o galego, a ver quen é máis galego, quen o fai. Eu tamén entro niso, o meu ego moitas veces tamén chega a ese punto. Mira que nos di aquí Medialevo que di que sigan igual corrixindo, que o están a facer moi ben. Necesitamos xente así. Pero non che parece, Medialevo, que o mellor é o que di Eva, que están coibindo moito a algunha xente que o mellor é máis insegura e non é capaz de dar ese paso por medo a esa corrección en público, a ese escarnio, que moita xente pois máis menos cara dura ou menos botada pa diante que Eva ou Camín, pois pódese sentir coibida a hora de dicir, oi, pois non o estás dicindo ben, ou non se di rodilla, dice xeonllo. Sigue, Eva, sigue, que ibas aí. Mira, eu vou explicar. Eu xa o vivín de todas as maneiras. Eu xa vivín falar ese galego cerrado, ou como di miña nai non utiliza este cargas o gallego. Ti cargas o gallego. É que me corrixiran porque pois era como de moi de vella ou moi bruto, ou moi da aldea. Xa o corrixín no seu momento. Xa veño tentando recuperalo hai xa ben anos, pero claro, xa totalmente contaminado de castelanismos. E sempre teño a sensación, digo, hostia, sempre falo mal, joder, sempre, antes porque tal, depois non sei que, primeiro a geada, cando eu iba ao instituto, corrixían xa geada, e deixeina como para a casa, e saía por aí e tal, pasa que meu pai xa se ría de min, cando decía galiñas, decía meu pai e mi má, e ti onde naceches? E sigo na mesma. A min desmotívame. A min sí que me desmotiva. Eu dicíao, eu vivo nun mundo moi guai, porque eu vivo en Bergantiños, nunha cousa que eu xa chamo mundo paralelo. E falábamolo hai pouco nunha foliada un rapaz de Silván, en Coristanco, galego falante, sempre viviu en Silván, fixo a vida aquí, menos uns anos estudando en Compostela, pero que van e veñen. E dicía ele, eu vivía alleo a todo este mundo, pois todo este mundo da música, da rexeifa, da tradición, É dicir, hai un mundo paralelo en case todos os sitios. Vou tosir.
Mentres tanto, vou dicir que, mira o que nos Di. dicía aquí Xudit Casas, Mm. eu aproveito calquera momento para meter baza. Dicíanos, eu de pequena deixei de falar galego porque rían de min. Cantas nenas e cantos nenos non deixan de falar galego porque os maiores, eses maiores que falan entre eles en galego, pero que os nenos se dirixen en castelán, rin deles por falar en galego. Eso unha. E outra que dicía, que esta tamén coñezo eu, unha persoa así, sei dun que odia o galego, e é verdade, odia o galego por unha profesora. A persoa que coñezo eu odia o galego por unha profesora que lle fixo a vida imposible cando el aprendeu a falar castelán con 15 anos, pero según esa profesora non falaba ben o galego. Entón, rematou por odiar a asignatura de galego e, por ende, o galego en sí mesmo. Cantas veces non terá pasado iso? Eu, a min tamén, eu tamén tiven eses profesores que se rían, facían risa de como eu falaba. Eu no instituto, que diste, Dios mío, chegaches a Carballo, desgraciado. Pero claro, ti, ao fin, és unha rapaza, e sí, era como ese ego de home estudado, é que o estou visualizando, que merdento era. Facía risa, e diste, hostia, pero facía risa de nós todos. Porque aquí en Carballo viña toda a xente de Bergantiños ao instituto, non había instituto como agora en Coristán, con Malpica, eu creo que hasta Santa Comba non había. E si, facía risa de nós. Eu non sei, supoño que nós tiñamos a sorte de ser maioría, era como, pois mira, un profe gilipollas sempre se tivo, non? Varios, de feito. Pero en outros ambientes unha persoa así, si, anulas. Colles un adolescente e di, xa está, non falo máis o galego. Aínda que o falara de sempre, cambia ao castelán, claro que sí. Si, eu eso sí que o teño visto. Eu vivo nun mundo moi guai, nese mundo paralelo dentro dunha zona que xa é guai, por iso falo das miñas académicas. Eu móvome, sempre me movín por traballo, pois na zona, falando ca xente, e entras moito en conversas como a doxe. É máis, eu duns anos para aquí, eu vou dar as clases, e as señoras xa saben de que pau vou, e xa saben que fago estas cousas. Ai, veume ao acordo, porque outro día me dixo miña cuñada tal cousa. E eu levo anos que a veces, primeiro memorizabas e comezabas a dicir, e depois co patiño en Twitch empecé a recollelas. E logo chegou das maneiras de falar. Eu chamollas académicas e prométovolo, din castelanismos e algunha, pois, polo tipo de traballo que chegou a ter, hasta che mete un verbo composto. É dicir, puliron o galego para mal. Pero son xente do chan, xente da terra, xente sabia, xente que o viviu. É máis, eu sei que lles axudo a ter aínda esa seguridade de dicir, pois sí, pois vouno dicir. Vouno dicir porque é certo, sempre o dixemos así. E eu, non sei, é que aprendo tanto. Teño ese punto de ego no que dixo, ide por aí, ide para a biblioteca. Ide para a biblioteca que eu teño que falar con xente importante, que sabe falar. Teño ese punto tamén de ego. Pero eu son a primeira que se me quita moitas ganas de compartir estas cousas, por exemplo, na rede. É como, pois ide como a min, ide falar ca xente. Sabes? Sí. E eu dicía xo a ti estes días, Fran, depois morrerei, e un día poñerán aí un vídeo, mira como falaba esta señora como falaba. Sí. Eso é o triste. Eu xa vos lo digo a todos, a todas, a todes, que eu quero ser trascendente en vida. A min, se ides facer algo por min, pola miña memoria, de morto, facedeo antes de que morra, a poder ser. Que poida disfrutalo e que poida falar con vos e dicirvos, bueno, pois eso que estades dicindo que fixen tan ben, fixeno por sorte. Ou isto, mira, empecineime en facer isto e ninguén o valorou.
pero facede en vida. Eses actos trascendentais que se fan de mira que ben o fai, que tal, que non sei que, dicídemo, gústame moito que me digan que algo que estou facendo o estou facendo ben ou que gusta. Mólame moito, pero dicídemo agora, non digades cando morra, como morreu Pedro Brandariz, por exemplo, que en paz estea no ceo, e que de repente todos son premios Pedro Brandariz, todo é que, joder, que traballazo facía, pero mentres estaba en vida ninguén o decía. Non, eu quero que mo digades, Si mo vades dicir de morto, xa deixarei dito a alguén que lle chame fillo de puta a todo o que me diga o que diga despois de que eu morra que fixen isto ben ou que fixen outro ben. Non, por favor, Mira, Eu quero despois de morrer que fagan TikToks cos meus vídeos. mira o que nos di Luz de Tea, que di que tanto corrixir fixo que houbera xente maior que deixou de usar algunhas palabras. Sí, eso xa o teño contado eu por aquí. Vou facer unha cousa. Imos facer un experimento neste programa, vale? A ver se non se nos vai de mai. Vou publicar nas 3 redes agora mesmo, en Facebook, en YouTube, en Twitch, a ligazón para entrar en directo a contarnos a vosa triste historia. Entón, pego por aquí e doulle aí. A ver que pasa. Quen queira entrar, colle esa ligazón, pega na barra do explorador de Windows ou do que teñades vos, e entrades en directo, un programa de como se di? De testimonios en directo improvisado, porque isto non Que o tiña guai. apuntado. Tiño apuntado, Ana? No. Non o tiña apuntado en ningún lado. Acábaseme de ocurrir. Entón, a ver se alguén quere entrar en directo e contarnos a súa historia de cando lle odiaron o galego ou cando lle corrixiron algunha cousa destas e tal. Entón, continúe usted, Eva Patiño, co seu programa. Nada, hoxe viña un pouco ca idea de queixarme, de rosmar, pero un pouco dende a tranquilidade e, sobre todo, de dicirlle á xente que falade como falades. Xa sei que non é un argumento dicir na miña casa sempre se dixo así. Vale, non é un argumento. Pero, hostia, se sempre o dixestes así, ti cando estás na taberna, me cago en diola que ven un, non se di, mira, pasa xa, Porque a min, deime conta que hai unha cousa que pasa, é que hai un momento, e a min pasoume fai anos, cando dicía, unha anécdota que eu me acordo, hostia, quedeis parabenada. E ao final, en vez de eu contar por que quedeis parabenada, facíase unha conversa sobre que eu dixen esparabenada, era unha palabra que ninguén coñecía, e jiji e jajá. Vale, moi ben. E pasa tamén na rede que ás veces parece que rompemos a dinámica para falar de por que falamos así, ou por que eu dixen, ou por que me engañei. Podemos parar de falar de como fala a xente con esa mala hostia? Que esa era unha das razóns pola que había o Patiño en Twitch, era facelo tamén dende o cariño, dende a autocrítica, dende a reflexión, como di Melody. Claro, é que hai xente maior que a corrixían os novos, pararon de dicilo e quedóusenos. Pois a mí sí que me parece importante que reflexionemos o porqué, como estamos agora. Pois fulanito pois foi por un profe, pois outro. Isto sí que me parece importante. E sirva para que paredes de correxir. Este tema da geada. Luz de Tea, a raíz do que dixemos antes, di que vedes que todos os temas da vida acaban sempre rozando o tema da morte. Teremos luns de Tea o vindeiro luns. Aínda non sabemos o tema porque falei aí ao responsable de Necroturismo España e non me contestou. Eso para que o saiba Luz de Tea e quede un pouco máis tranquila que lle tiña que contestar. E dinos María Levo tamén no epitafio de Ben Chosei que dicía, quedan suprimidas, isto vai no puñer no meu tamén, quedan suprimidas todas as homenaxes post-mortem, porque as cousas ou se fan no seu tempo ou non se fan. Aí queda iso. Eu non estou de acordo. Eu se morro,
sempre lle dixo a todo o mundo, hai pouco dixen yo ás académicas, ás alumnas, eu se morro quero que veñades, meus pais están avisados, eu se morro, pois tomades polo cu e tedes que aguantar a xente. A mí non me vale iso, non, como ides pechar, non, que veña a xente, joder. Non, eu quero así, e ademais teño falado co da funeraria, que é gaiteiro, que se non me topan gaiteiros, tan sequera que me toque a marcha do antigo reino de Galiza, Oh, e estamos de acordo que sí, que se non se atopan gaiteiros, a nosa ha cabeza de vai vir. indo. E teño tamén avisados aos meus compañeros de baile que tamén se xunten, así sexan 4 ou 6, e que boten un baile, ali cara a min, non? Hostia, eu son unha persoa moi importante, joder. Non podo morrer, non, e despois facede TikToks con anaquiños da Lobeira, vos poñedes aí, mira como falaba. Mira que geada tiña, Dios mío. É o rotacismo. Sí, despois quero que fagades Pero, ollo, TikToks tamén. cuidado con poñer nada de Fran da Lobeira, porque nese momento chegará unha chamada e dirá, unha voz de ultratumba dirá, fillo de puta. Dinos aquí, Paulo Fernández Miras di, eu vou para te recitar un poema, non te preocupes. Vale, gracias, Xa conta Paulo. morrer despois. Agora que eu penso, se morro pronto, que quero que me enterren co libro do Paulo. Dios mío, teño que enjadir isto. Eu teño todo isto falado, ca familia. Quero ir co teu libro, Paulo. Sí. Vou ir co teu libro. Estáseme ocurrindo a min, porque isto está derivando nun tema un pouco mortuorio, tiña razón aquí Luz de Tea, entón estáseme ocurrindo a min como grande finale, vou non apuntar aquí, grande finale para o directo de 24 horas deste ano, que non sei cando será, pero será en xuño, imos facer un como che gustaría morrer e que che gustaría que fixeran cando morreras, vale? Un como e que. Vale. Vale, Eu teño pois, todo, eu teño esquela, teño o epitafio e fixo-mo o Paulo. mira que Foi guai. idea do Paulo. Sabede, voulo contar. Vai vos encantar. O meu epitafio, o que quedan que poñer na lápida é: aquí vos deixo o silencio que nunca vos dei. Mola, mola moito. Está guai, sí. Sí, no, pero volvemos ao tema. Sí. Ademais chegou o Paulo. O Paulo unha vez, e esta sí é unha forma que me gustou, díxome, chegoume un WhatsApp cedo pola mañá e poñía: bom día, estiven relendo cousas que ti escribiches e escribes bastante ben, pero hai un par de palabras que sempre as escribes mal. E díxome cales eran. Ves, Claro, esa forma de corrixir si foi correcta, relinte. Claro, pero eu digo, esa forma de corrixir a min tamén me presta. É dicir, a min que alguén me mande un WhatsApp e me diga, oe, Fran, tío, que puxeche, imagínate, é que me pasa en castelán. Eu no traballo escribo en castelán e a veces poño cousas con B que van con V, etcétera, vale? Ou un hola sen H, ou, é que me dá moita vergonza despois, porque digo, hostia, van pensar que son subnormal, sabes? Non subnormal, pero que son un non lido, sabes? Que non teño escola, ningunha. E dame moita rabia. Entón, a xente, que mola moito, hai xente que entra na oficina e dixe, ai, vaya error que cometiste, diante de todos os compañeiros, que esa é a xente a que odio profundamente, e non me cae ben, lles diría, recibirían unha chamada tamén de móvil nese momento, e unha voz de ultratumba diría, vas a morir, hijo de puta, sabes? Nese momento, pero hai outra xente que che manda ese correo, sabes, ou che manda ese WhatsApp, oe, neno, revisa isto que mira que puxeche e tal, sabes? E esa xente é a de valorar, esa xente que te corrixe en privado é a de valorar. A min que me fagan escarnio público, un pouco que me resbala, pero tamén un pouco que me dá polo saco. É dicir, non me gusta que veña alguén a dicirse máis listo que a min, porque xa sei que o é, pero non me gusta que fagan ese tipo de cousas en público, gústame máis en privado.
Pero bueno, sigo mantendo que podedes entrar en directo coa ligazón esta e opinar con Contar o nos voso aquí, drama, contarnos o voso drama lingüístico, sí, o voso de drama cando vos cha lingüístico. de cando vos chamaron pailáns por falar en galego e estas cousas. A mí unha vez corrixiume a directora do colexio. Eu preparei dende a AMPA a memoria das actividades e ela inclúe Mira o comentario na 52 pulgadas, porfa. Sí, aí Dilo de estás. Tea. Sabedes Sí. cal sería o colmo? Que pase a Policía Lingüística a Rosmar. Está mal o epitafio. Ese epitafio está mal escrito. No, pero hasta non dá para escribir malo. Malo será que me escriban mal eso. Xa hai chamar a un marmolista que sea filólogo tamén. Sí, sí. Non poña Dicía eu bon que me hobby, non correxiu como... sentouse comigo cando me enseña xa o proxecto do curso. Mira, corrixinche aquí, é unha palabra que eu sempre lle corrixo á xente tamén, con cuidado, o de desenrolar. Hai desenrolar. E dixo máis 3 palabras que me corrixira. Por se eu lía todo aquelo que nin de coña. E tal, non? Corrixincho porque tal. E tamén me pareceu unha forma moi correcta e ademais aprendín. Sabes? É dicir, eu xa non desenrolo os temas nunca máis. Esa foi boa. Non desenrolas máis as cousas. Eu desenrolo Ahora o papel da cociña. Claro, agora os temas desenvólvelos. Agora desenvolvos. Sí. Sí, xa hai ben anos desto. Eu o bocadillo, cando levo tamén encorsetadiño aí en film, tamén o desenvolvo. Tamén, eso tamén se desenvolve. Pero sí que esta tendencia, e eso que eu vou non dicir que a mí, por exemplo, en Twitter rara vez me corrixen porque teño moi mala hostia e a veces ignoros e a veces quen te corrixe podes e ti xa tes o as para matalo 3 porque te corrixe por un lado e está el cagando a por outro, sabes? Se nos poñemos así. Pero outro día que subín un vídeo despois de falalo no directo para que me quedara a min e recordarme eu a min isto e comecei a subir os vídeos e na semana seguinte subín chan pélvico. Mandáronme un vídeo digocho eu. Pero mandaroncho por privado ou por público? Non, puxeronme un público debaixo da publicación. Que non se di chan pélvico. Isto é de chamada de ultratumba. Chamada con voz de ultratumba, non volvo a dicir o taco, pero chamada con voz de ultratumba, Sí. Sí. E puxeronme aí que resulta que non se di chan pélvico, que se di solo pelviano. E encima do dixo cho eu. Vou non apuntar. Non dixas solo pelviano. Chefi, por Dios. Sabes como se di en portugués? Como se di? Que o dicía do dixo cho eu. Pavimento pélvico. En serio? Non, é chan pélvico. Sí. Bueno, dixo Esther Estevez, eu non comprobei. E daquela eu dixen, pero eu dixo pélvico pola lusofonía e chan, porque é como lle chamo a da casa. E o pélvico tamén é da casa. Eu chamolle o solo urbano ou rústico. Sabes, cando é así moito solo. Se non dixo chan. Eu non frego solo. Dilo de Tea, nunha labor de menosprecio magnánimo, non te menosprecies, falas moi ben. A min máis vale que non me corrixan, que xa sei eu soiña que parece que non pasara pola escola. Eso é mentira, non lle fagades caso. Di aquí, brillar non me gusta en galego. Así que na RAC acéptase brilar. Di Xudit Casas. Esa palabra corrixinlle eu hai pouco a Xun. Di Paulo que o ten que estar pasando mal, verdadeiramente mal hoxe. Eu inventaría algo antes de utilizar o que digan os da RAC. Sí, a ver, o digo cho eu, é un programa que, claro, depende da televisión de Galicia e ten que quedar aí coa normativa da RAC. A RAC
Non o digo eu, porque aquí no Patiño en Twitch tivemos a un académico da RAG e dixo que era un dicionario de merda. Dixo ele, eu non. Bueno, non era Eh? académico, era un traballador da RAG. Bueno, un traballador, dame igual. Sí, tes razón. Dame igual. É moi limitado. É moi limitado. É daquela, ti faz, digo cho eu. Pero digo cho eu, pero teño que dicir aquí que teño 2 cestos de palabras, na máis. É dicir, sabes? E teño que ir a solo pelviano. Home, por favor. Eu creo que podes dicir solo pelviano e chan pélvico. E se me apuras, se os portugueses lle chaman pavimento, pois, sabes, cada un sabrá o que ten aí. Ao mellor, pois, tes A pavimento, estrada dille pelviana. pavimento. A estrada pelviana tamén, que sona a unha estrada que tiñan os romanos para chegar a Algures. Claro, a ver. E sí que, o digo cho eu, é moi limitado. Que eu non vou dicir que nós molamos máis que o digo cho eu, pero molamos. Pero non o dixo, vale? Por favor. Claro, Xa é o dixo un eu. formato. Xa o dixo eu, o Patiño en Twitch, espera que vou lanzar o banner que preparei xa. O Patiño en Twitch, é o mellor programa sobre lingua que hai agora mesmo na parrilla do Twitch. Os que vedes o digo cho eu, está moi guai, o digo cho eu, está ben, pero quédase curto. Non abrangue, vou falar no seu vocabulario, non abrangue todos os termos que deberan abranguer, non desenrola os temas como é debido, non desenvolve os Non, temas como é é certo, debido. é un formato de TikTok. E daquela tes que elixir. E claro, a idea do Patiño en Twitch ata que acabemos a tempada imos tirar así pois podemos darlle moita máis volta, pero daquela temos que, como este formato, debatir, que a xente comente, darlle unha volta, facer o que fago eu, que é falar ca xente, contrastalo ca xente, porque eu a xente xa sabe como son, e vou e dixo eu, ai, mira, pois unha señora dixo isto, vos dicides isto? E ven un e di, pois eu nunca o sentín, e ven outra e di, ai, eso, pois miña avoa sempre o dicía, e dicíao pois cando facíamos tal cousa, vale? E eso, teño a palabra, teño isto, e eso, que min que me perdonen a xente que sabe moito, eso é algo que a min me permite a miña forma de vivir, triste, precaria, pero non é precaria en factor humano e lingüístico, é rica nese sentido. É precaria noutras cousas. Claro, quero dicir que non todo o mundo pode facer iso, que non se trata de ir polo mundo, que eu ás veces digo, e de falar, o conto é que eu xa falo, eu levo toda a vida traballando así, en contacto ca xente, xa me ven dado pola miña vida, e dos últimos anos, ao ter isto, pois con un pouco máis de motivación, e iso, pois non o ten a TVG, non o ten un señor académico que vive nunha cidade e que se mete no seu despacho, pois un profe da universidade, non o ten. Teño eu, porque, a ver, na vida todo desgracias non poden ser. Eu teño esa sorte, e aparte que son tan faladoras, son sociable, e gústame, as señoras xa me traen palabras, son as miñas académicas bergantiñanas. Xa fan os deberes. Bueno, que saibades que en diante, no Patiño en Twitch, imos facer un programa nolos dous sós, cada mes, e outro programa con convidada, ou convidado, ou convidade, cada mes tamén, é dicir, cada 15 días vai a seguir habendo Patiño en Twitch, pero nun deles falaremos Eva Maseu e abriremos. Está sendo un éxito, hai xente aquí esperando para entrar en directo, vamos, a de Dios. Abriremos para que faledes con nós dos temas que traigamos ese día. Xa sabedes que este é un programa completamente improvisado, Ana pode dar fe. E outro programa, os 15 días, será cunha convidada ou cun convidado falando do tema no que sea especialista ese convidado. E tamén, lembrovos, que a partir de agora, do xe en diante, cada vez que alguén corrixa
no chat algo do que dicimos ou como dicimos, lanzarémoslle esta floritura, vale? Vale? Co seu comentario, vale? Poremos o comentario tamén, para que saia o comentario, agora estou poñendo o banner de ningún filólogo resultou danado durante a transmisión deste programa, pero poremos o comentario da corrección que nos fagan, vale? Entón, xa quedades avisados. Escarnio público, toma escarnio público. Entón, vai ser así. Entón, moi ben. Ana está me dicindo que vai marchar, entón Sigo desde a casa. vai nos seguir dende a casa. Vou quitar o Chao. trebello este. Está logo, Ana. Moitas grazas. Vou quitar o trebello e voume centrar. Chao. Voume centrar Chao, Ana. e agora vou lanzar aquí uns comentarios que houbo. Entón, dalle. dinos, María Levo, a xente que di lleva al niño en el colo, ninguén lle di que colo, en castelán, é unha parte do intestino grosso e non, non está ben meter os nenos aí. Rise Melody, cara de resignación de Paulo. Vamos facer unha proba. Sinto, xa está, inaugurado. Moi ben, Paulo Fernández Mirás, alto, policía da lingua, en galego é connosco. Pois non sei o que din, non sei o que dixen, é que non lembro o que digo no programa, entón faime graza cando me corrixides porque pode ser que o dixera mal, seguro que o dixen mal, pero son cousas do directo, non levamos guión, entón eu non teño un prompter poñendo máis cousas perfectamente escritas do que teño que dicir, entón pois aí estamos. Home, ao Paulo, ao mellor, xa case lle facía unha camiseta co monigote máis alto, policía da lingua. E cando veñas tomar algo comigo, pois xa traes. Sí, pois casi que sí, casi que podemos facela. Pero que Xefi, apague. teño 3 palabras e quería que as botáramos unha que lle deamos aí un pouco de volta e tal, logo máis adiante outra, non así seguidas. Veña, pois vamos coa primeira, veña. Estad atentos, que hai que aprender a falar como é debido. Di aquí Paulo que quere o seu meme. Quere o seu meme? Eva, quero o meu meme. En mariñano é con nosoutros. A raca admíteo. Eu dixen con nós, non dixen con nosco, non? Dirías con nós. Po caso, moito criticar que o digo mal, Paulo, pero non colles a ligazón e entras en directo, como dicir. Eso, entra en directo a corregir aquí. Deixo, entra en directo de, non se di así, non, eso está mal. A estar deitado na cama, non quero entrar. Teño palabra. Estou despido, di. Non despido. Podes entrar despido, Xa vimos máis homes despidos, nós. Di, mostrallo o Fran. Non sei. Sí, hecho mandar despois. Vale. Que eu fixenlle stickers ao Paulo e ourosos contra min. Vale, vou poñer o contador, vale? Entón, a mecánica de sempre, despois explayámonos cos significados e con todo. Sí, porque ademais vai conectada con outra palabra que non hai moitos programas que alguén soltou por aí. Vale, entón, esta é a primeira parte de 3 do maneiras de dicir ou dicho Eva, vale? Veña, dalle, Eva, palabra. Palabra é zolás. Zolás. Que diríades vos no chat que significa zolás? Zolás. A min soame zolás. Zolás soame como un pelanas, un tipo así como Araján, como preguiceiro nas formas, un zolás. Además así con esa, así, zolás. Zolás. Di Luz de Tea case o mesmo que a ela soalle a insulto, case a insulto. Xibar mándanos ánimo, non sei pa qué. Ánimo, zolás, ánimo. Non sei se pode ser ánimo, zolás. Imos lle dar outros 60 segundos, pareceche? Non lle ordeas.
Non llos dou. Que temos Un moito que tolai. falar desto. Un tolai, di Paula González Fernández, que tamén lembro-vos a todos, vou parar o contador, que senón empeza de novo. Lembro-vos a todos, antes de que Eva siga coa palabra, que podedes entrar, lanzo o comentario de Facebook, pero podedes entrar dende calquera plataforma, copiades dende HTTPS, pegádelo no voso explorador e entrades no directo. Entrades con nós en directo e contádesnos a vosa triste historia lingüística de como é a cousa, como vos pasa a vos que vos corrixen ou como vos senta que vos corrixan. Entón, imos agora. Eva, zolás. Xibar non nos manda ánimo. É que unha dos significados de zolás é ánimo. De onde és, xibar? Que eso agora interésame. Vale, Zolás. xibar, contanos de onde és. Daquela. Veumo a acordo. Bueno, zolás, a ver, vou facer todo o que pasou co zolás. A señora, estábamos falando e de repente soltouno así e dixo ela: ai carallo, ainda hai que ter zolás para se poñer. Eu xa quedei ca palabra. Así xa, cuidado. Xa o collí de outra maneira. Se mo Claro. dixeras así por contexto xa os acaba. No, claro, é que no contexto ti xa a pillas, pero eu despois tiro. Daquela, o zolás é o ánimo. Isto, Cuidado, a min, cuidado, na variante, trouxome a cabeza. escoita, na variante dialectal de Estados Unidos, do galego de Estados Unidos, zolás significa ánimo. Dos Pero Estados os meus pais Unidos. son da Costa da Morte, claro. Aí estamos. Xa me Aí estamos. parecía a mí. Porque isto foi en Malpica e daquela. A min levoume iso cando estivo Manolo Maseda, el dounos unha palabra que significaba o mismo, que era xera. E eu xa fixen esta conexión. O seja, el recolleu un ambaio, usouna para o seu primeiro disco, para Malpica din zolás. Pero en Malpica, eu testeina con outro grupo, resulta que zolás tamén usa a xente do mar para falar da marea. E daquela dirán, por exemplo, hoxe seguro que non saen pescar, que hai moi mal zolás. É dicir, cando hai esa marea, ou hai bo zolás, se hai bo zolás, serán pescar. Se hai mal zolás, incluso unha dicía non que... marea, mar, ou mellor, mar zolás. Claro, o zolás sería ese mar revolto. Unha delas incluso dixo que simplemente cando din hai zolás xa o dan porque non se pode ir ao mar. E hoxe tuve a sorte, porque eu despois eu fago un traballo filolóxico que flipades, de chan pélvico tamén, pero hoxe había unha muller do meu tempo así, de Corme, ela non o sentira en Corme, que é moi pegado. E como lle din o do mar, digo, como lle din en Corme cando non van sair ao mar porque hai moito zolás? Pois din que hai moita sazón. Que esta palabra non, como outras palabras, por iso é bo facelo camiño. Se ti dis sazón, vas pensar no sal, no peixe. Non? Bueno, pois utilízana así. En baio... Cando se refiren a malamar, din que hai moita sazón. Moita sazón. Claro, pero iso ten un porqué, Porque os rebufos do mar, cando o mar salpica, cando o mar está bravo e salpica, a auga que molla do mar seca e queda a sal, queda todo salgado. Entonces hai moita sazón, hai moita salgazón. Pois a verá, non sei. Non me dou tempo a buscala, porque é doxe. Di aquí, ameaza Xudit Casas de que te vai levar polo interior, pola raia na procura de palabras para o programa. A ver se é verdad. Sí, de feito... Ai, dixen verdad, Dios. Está ben, porque hai que acomodar a lingua ao falar. Eu tamén, cando saio camiñar, que sabedes que fago esas rutas a pé, xa no 2018, algunha que fixen,
na primavera do 19, que fixen unhas cuantas, é outro momento no que aproveito moito, pasas por aldeas e aproveito moito para falar ca xente. O típico, están aí, a xente maior sempre está disposta a falar. E colles, sí, falanche das súas cousas, das cousas de antes, se lles tiras. A xente maior conta moitas cousas. A xente Gústame maior, moito cando vas... eu sempre digo o mesmo, a xente maior é historia viva e hai que falar coa xente maior, moito. Hai que tirarlles da lingua. Cando vexes unha persoa paseando ou mesmo sentada, que aquí hai moitos señores e moitas señoras que así nestes días que están vindo así un pouquiño xa primaverais, que o soliño estáse ben, sen moito vento, sabes, tal, sacan a silliña para diante da casa, séntanse e aí están vendo pasar a vida, sabes, tranquilos ou tranquilas. E eu son a típica persoa que se pasa por aí camiñando, de repente, sabes, pois saúdo, que tal? Estáse quedando bo día, tal, lías aí unha conversa e eu lembro un zoqueiro que xa morreu en paz este, un zoqueiro que me ensinou todo o seu obradoiro de facer as zocas, as hormas que tiña, como facía a zoca, como a torneaba, bueno, é que eu flipara ese día e foi só por dicirlle que, bo día, como está? Como está? Bueno, pois aquí estamos, eu era zoqueiro, tal. Xa enlazou o Nacho, tiña ganas de falar. E como eu tampouco son de quedarme calado, pois aí estivemos. Pois Lástima eu non ter daquela unha cámara. fago moito iso. O ano pasado volvín a recuperar isto. Alón Mazaricos comín cunha señora, E que di Luz de andaba por Tea, ali que cos di, cans. a ver cando nos financian a caravana para facer o tour galego, o patiño no camiño, verdad? Había que facelo. Bueno, vamos a dar entrada a nosa primeira persoa que ven aquí, curiosamente hai nada, inaugurou o noso cacharro, o noso trebello para o noso achifánfano para denunciar a esa policía da lingua. Entón imoslle dar entrada a Paulo Fernández Miras. Benvido, Paulo. Ai, que veña despido, que veña despido. Non ven despido. Dixo que estaba despido. Dixo que estaba despido, pero xa non. E ademais, fíxate, etiquetouse como policía da lingua. Cuidado aí. Témolo aquí en directo. Ao noso policía da lingua, témolo aquí en directo. Que tal, Paulo? Como estás? Sobrevivemos. Oe, vou poñer ben o casco porque o tiña así para que escoitara Ana. Oe, como levabas ti, se que algunha vez te corrixiron, se que algunha vez non fuche conocedor da lingua como o es, como levabas que te corrixiran cando falabas ou cando dicías un termo mal, pero non cando te corrixían ben, de dicir, dicíndoche o termo ben ou tal, senón esas correccións que doían, esas correccións que chas facían como escarnio público. Como levabas? A verdade é que nunca me importou moito, sinceramente. Nunca lle di importancia. Por eso te fixeches ti policía despois, condenado. Claro. Eu quería dicir que o que estamos falando hoxe aquí, eu xa reñín con Paulo, dúas veces xa sobre disto. Quería dicir que quero moito a Paulo e que admiro moito, que o admiro moito polo seu traballo como persoa, que é unha persoa maravillosa. Pero se temos que reñer... E agora vai o pero, claro, e todo o que foi antes do pero xa non vale para nada. Pero, se temos que reñer, reñemos. Non, temos que reñer, reñemos. Eu iba a facer unha pregunta, aproveitando que está Paulo aquí. Por que esa teima das filólogas e dos filólogos por corrixir o que se di mal, sexa onde sexa como sexa, por que esa teima de corrixilo? Non será mellor favorecer que a xente fale, inda que seña mal, e ir corrixindo de outra maneira aos poucos e non así tan agresivamente moitas veces? Porque a min chegaronme a dicir, en troques de ola, nunha xuntanza chegaronme a dicir: non volvas dicir voltar, porque se di volver. Sabes, en troques de hola, benvido, que tal estás, gústame o que fas en internet. No, foi, non sei se voltar, tal, e non volvas dicir voltar. A min eso sangroume ese día,
É que iso depende moito. Eu, por exemplo, non diría nada do tema de voltar, sinceramente. Iso é porque é un invento da RAG, realmente, porque até o padre Sarmiento utilizaba a forma voltar con ese sentido, por tanto, o que siguen os da Real Academia écheme igual. Eu vou continuar utilizando voltar, igual que hai algunha xente que non gosta de que utilices vamos, en vez de imos, etcétera, etcétera. Sí. En portugués, por exemplo, Camões utilizaba imos e xa non se utiliza en portugués agora. E agora utilizan todos vamos. É ser, a lingua vai variando, vai fluctuando. E hai que ter E un pouco despois de o curioso visión. que teño contado eu da vella do lado da miña casa, que nós chegamos, claro, nós facíamos un castelanismo raro, que era unha mezcla entre ides e vais, non? Entón dicíamos vades, Ah, e, pois é e, oído. e cambiámoslle o chip á vella do lado da casa, porque a vella do lado da casa era ides, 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 ata que nós, de tanto dicir vades, ela cambiou a vades. Vades vir logo. Meu Claro, Deus. e claro, agora estamos na volta, non? Estamos na de ides, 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 ata que ela o colla de novo, non? Pero sí que é certo que moita xente maior di na zona de Ferrolterra, sobre todo, di vades, sabes? Fan esa mestura rara aí entre, non sei, penso que é unha deformación. Há moitas, há moitas. Por exemplo, na Mariña utilizan humos. A xente daqui en directo que está aquí na zona xa teño ouvido moitas veces ese humos en vez de humus. Sí, Que unhos, tamén sí. No, eso e teñen, tú que fas, teñen e tú que fas? mesmo eu teño ouvido xente de Lugo, penso que é. Porque a min Xente faime moita graza que lle din a Roberto Vilar que fala mal o galego, pero que el fala ben o seu galego, o galego da Mariña. El fala o ben. O di, e tú que fas? E cando lle di, e tú que fas, non é porque el falara castelán e lle diga tú. Non, é que na Mariña din, e tú que fas? Porque eu lembro ir a Mondoñedo e ir a toda esa zona e teño, joder, o cura que me casou a min, xa non é cura, pero é da zona da Mariña. E el sempre, e tú que fas, Fran, agora? E tú que fas? Sempre, sempre. E a mai que sempre lle falaron en galego, tanto a mai como o pai, e teñen castelanismos por un tubo, pero castelanismos o sea, sabes, enraizados aí co galego, que seguramente veñen desa cercanía con Asturias, obviamente. Pero no Baixo Miño tamén enuncian, eu creo que teño falado aquí, moi parecido ao portugués. Cando te chegas á casa da señora, o mellor a señora pregúntache de onde é que tú ves. Claro, mira, Así, bérrame aquí tal luz de cual. tea. Bérrame luz de tea, que non son castelanismos, é o seu galego, é a variante deles, da Mariña. É como ti sabes que son mariñaos. Home, a forma tú está máis do que registrada en grande parte do territorio, aí non há dúbida, ademais, a forma tú era a forma que había en toda a Galiza completa. A forma ti é bastante recente. E en portugués continúa sendo, dicen todas as variantes de portugués, de ser galego fora da Galiza. Tú estás tolo, sí, que din, tú estás tolo. Outra das cousas outra das variantes que hai, non? Polas que ti podes saber de onde che están falando, que además sempre a poño de exemplo, porque é unha das poucas que coñezo, non? Pero é o de como lle chaman aos nenos, non? Nós na zona de Ferrolterra, por exemplo, chamámoslle cativos, son os cativos, vale? Os nenos ou os cativos. Pero ti, non claro, vai ser ni ser pícaros dentro de nada, xa. claro, non vayas ás Rías Baixas, nin ás Rías Baixas, o sea, nin ás Rías Altas ou sur das Rías Altas, chamándolle cativo a un neno que che zoscan. Que dinche, como que cativo? O meu miniño está san, non é cativo. É un miniño normal. E, sen embargo, non vayas á Mariña dicindo nin miniño nin cativo, porque ali son pícaros. Pois. Na Mariña lucense. Despois do interior, para mal de aquí de Xudit Casas, que sempre me berra por iso, pois de interior non teño tampouco moita información, pero bueno. Pois, aquí cativo un menino tamén. Dicía que aquí cativo tamén é algo de mala calidade, algo cativeiro. Claro, é que eu penso que empeza de caio un palá, Eso de cativo non,
empeza de Coruña para lá xa non é... Porque en Coruña é neno, Sí. sabes? Son nenos. Non hai... De feito, colle nota en castelán. Que pasa, neno? Tal, pero... Bueno. Sí, é certo, joder. Pero sí que é certo que eu penso que de Coruña para baixo xa cativo xa non é ben visto. E, sen embargo, en Ferrol é cativo. O sea, eu sempre falei dos cativos. Que tal os cativos? Ben, Vou ben, facer tal. unha pregunta a Paulo. E así entre xente, así como a ti, non como a min, de xente de nivel, filólogos de ben, que falades de ormiu que son unha cousa sin xeito. Tamén vos corrixides entre vós cando vos xuntades? Claro, é necesario. Eso non como aprendes. Que repugnantes deben ser cando se xuntan, Dios Dios, mío. Eso ten que empezar a ferver a sala, ten que empezar a empañarse os cristais. A min te ayudo, todo o que sexa mellorar, benvindo. Mirade unha cousa, cando vaiades pola rúa e vexades un bar que empezan a empañar os cristais e que hai moitos filólogos dentro, debatindo. Bueno, eu ainda me vin, eu estive con Paulo así nun pequeno evento de filólogos. Uf. No que Pero non dixeron que eras de Carballo. non imos contar Que eras unha señora de Carballo. que era unha personaxe. No que No, che isto, chamaron- a ver, na que che chamaron foi así. personaxe. Moi ben. Presentan a xente, fulanito, a ver, xente como a Paulo, sabes? A ver, que ten un traballo como filólogo moi admirable. O outro que non sei que, o outro era historiador, digo, Dios mío, cando cheguen a min, que dirán? Que estuvo ben, porque dixo, é unha personaxe de Carballo, Pois sí. Ti aquí, Madia Levo, que el viaxou algunhas veces co Estraviz e gustáballe bastante corrixir. Pois aquí Paulo fala moito con el, o mellor por aí lle ven. Estive a semana pasada na súa casa. E corrixiu-te? Pois na verdade que non. Non se deu caso. Paulo fala moi ben. A ver, Fala con moitísima corrección, é certo. non sei de que evento falas, Ludetea, pero penso que será no grande finale que imos facer, no? Pero isto pode non lo explicar Paulo agora, aproveitando que o temos aquí e que non Ben. temos ninguén máis en espera para contarnos a súa realidade. Espera, que pregunta colocaron aí? Dicía que quere que un filólogo lle explique por que se di piñeiro e non pino, se no latín é pinus. Pois, se nos pongo. Eu tamén non son aquí un especialista en etimoloxía, mas há moitas palabras que teñen a mesma etimoloxía, a mesma raíz e derivan en palabras totalmente distintas. Por exemplo, pino, en galego xa ten un significado, que é algo que está en pendente, que é pino. Por exemplo, há un bairro na Coruña que é a Rúa do Pinar, e é porque é inclinada. Está peada, está pinada. E algo pino é algo que está inclinado. Eu sempre escoitei por iso peado, é moi peado. Cando é moi costa arriba algo, é moi peado. Pois. Sí, non sei, de feito, dice moito hai por unha aquí. palabra que aquí se di moito que é apinar. Apinar, Por exemplo, que é trepar, non? Diríase, cando te sentas nun banco e se levanta do outro lado, apinou. Fixéchelo apinar. E incluso hai quen di apinar a moto. Polo que din pinzar a moto ou a bici, apinar a bici ou apinar a moto. Mira, ven unha así ahora. Mira que ben. Sí. Paulo, pois grazas por te unir así con nós, con esta convidada que fixemos, que ninguén máis animou. Pero pos próximos máis xente. Lembro, podedes copiar e pegar este enderezo, esta ligazón de aquí, podedes entrar mesmo dende o voso móvil. Entrade e contádenos a vosa historia de cando vos corrixiron, como vos sentou, se vos sentou ben, se vos sentou mal. Paulo xa dixo que a él dáballe igual e que además un da RAC non ten nada que lle dicir a él. Que vai dicir Paulo? Se resumín ben, non, Paulo? Es del cuerpo. Resumín del cuerpo de la resumín policía. ben, non, señor policía?
O que acontece tamén é que últimamente xa un tempo para atrás que se di iso de o importante é falar, que máis xente o fale. Dizer, como falen xa, dá igual. Pois a min tampouco me dá igual, é dizer, há que ter un mínimo de esforzo, non é falar por falar, ou como di o vello, falar coa fome, non é así, sabes? Há que ter un pouco de sentidiño, e por iso há que ter un esforzo, porque se tú queres aprender unha lingua e vas falar unha lingua, tens que facelo cun mínimo de corrección, e por iso tens de esforzar, non é falar por falar ou saber que cometes erros e continuar a cometelos, porque iso non faz sentido en ninguna lingua aprendendo cualquier cousa, non? Sí, pero aquí hai unha cousa. Non queremos caer no tema do galego, que lle pase ao galego, por exemplo, o que lle pasou ao inglés en moitos casos, no? Que dicían que existía unha protolingua, no? Que se chamaba Globish, que era unha mezcolanza entre todos os idiomas e o inglés, no? Pola que ti dicías time, please, e alguén che daba a hora, no? E non tiñas que nin que formar de what time is it, nin hostias, non? Non queremos que lle pase iso ao galego, pero sí que é certo que, e eu dixeno moitas veces, iso de o mellor é que a xente fale, aínda que o fale mal, e non que de tanto corrixir, que era un pouco o que viña a dicir María Levo ao principio de todo isto, non? Que de tanto corrixir a xente se vai atrás e diga, pois eu para non falalo como queren os filólogos que o fale, porque non son quen ou porque non teño tempo a prestarlle máis atención a como falo, pois mellor non o falo. E dá moita rabia, sabes, que xente que podería estar falando, aínda que fora con erros, que non o fale, pois por ese medo ou por esa cousa que lle pode dar que veña alguén e lle diga, non estás falando ben, deixa de falar o galego mal, sabes? Porque, Xa, coño, pero sí, hai que ter unha flexibilidade, dizer, cada un, tú vas gañando pouco a pouco. Cando claro, chegas a eu certo, escoítome, a Lobeira leva xa máis de 5 anos, vale? A Lobeira Today, os primeiros meses, era, é que eu vexo agora algún vídeo dos primeiros, non os retiro porque son un tipo moi, sabes, moi amante do meu. Entón, pois aí está, como empecéi a falar galego, sabes? Ao principio da canle, os primeiros vídeos nos que eu falaba, eu cheguei a decir entrenamento. Cuidao, entrenamento. E moitas Pero podes decir barrabasadas máis, o sea, entreno. sí, entreno, xa, pero entrenamento no, nin entreamento. É que non me saía, que eu dixen mal 3 veces no mesmo vídeo. E saio no mesmo vídeo dicindo burradas así, e véxome e digo, va, pois, e miro, e moitas veces digo, pois sí que mellorei isto, sí que mellorei o outro, tal, e tento mellorar. O que se ten que ver, según o meu punto de vista, é unha intención pola mellora, seña a norma que seña. É dicir, que esa persoa pois, faga unha intención que lle vexas pois, que a semana pasada dicía atragantar e despois de ti dicirlle o mellor por privado, oe, dixe atragoar ou como se diga, no? Que xa o diga ben. Sabes, que diga, sí, pois atragoeime tal, foime mal, e non sei que. Entón, iso é o que me vale a min, no? Pero dentro do que cabe que o fale todo o mundo o máis que poida, aínda que seña mal ao principio, porque ao final é como todas as linguas, vanse collendo co tempo. Eu non falaba Pero o a mesmo xente que inglés muda, con 18 que agora. a Sí. xente que muda ao galego é xente que o fai para ir mellorando. E despois o que si te encontras é xente en plan, mira, non me coma la cabeza, entendes? Que estou aquí atendendo na horta e vesme ti decir que non sei. Sí, mira, ven moito, o que digo eu, ven moito o que nos comenta aquí Ludetea. A cuestión con corrixir é que ás veces se fai nun contexto no que o foco da conversa non é aprender a lingua, non é ese termo en concreto, senón o que se está a dicir, tratar o tema X, o que seña. Entón, por iso, quizáis, moitas veces esa corrección corta un tema do que estás falando que é interesante porque dixo imagínate, na normativa agal dice xoello, no? O xeonllo. Non, Paulo? Sí, a ver, é que ao Dice final, xoello. Bueno, pois imagínate que calquera di está a falar aí tal, non sei que, e di, joder, levei un golpe aquí na rodilla
que pares a alguén en plena explicación de unha historia que ao mellor era moi interesante, porque dixo rodilla en vez de xeonllo, sabendo que esa persoa sabe que non se di rodilla, sabes? E que se di xeonllo ou xoello, pois a veces sabe mal. Vou ir lendo algún comentario máis, porque están saindo varios. Dixo aquí Xudit Casas, vou ir correxindo eu os planos cos que se grava a xente. Ti, ese primeiro plano non cumpre a regla dos tercios. Claro, non, é que é iso, é que realmente é iso, claro. A un técnico audiovisual, vamos, hai moitas cousas que se fan en redes que ten que dicir, Dios mío. O sea, como te pos... Claro, Paulo, por favor, como estás no centro da imaxe? Os teus ollos terían que estar na línea que fai o tercio superior da imaxe. Claro, O estás problema mal. é que teño portátil nas pernas e non me dá para Claro, colocar o outro pero é que modo. visualmente é agresivo, non está facendo... Claro, entende? É que estaría moi mal iso, joa. Que a Ahora min estános eso facendo un corrixironme Lazaroff, tamén, que o saibades. estános facendo un Lazaroff aí, con zooms. Bueno, Dinos aquí Fer que en Cataluña fíxose unha campaña para animar a xente a falar o catalán, inda que non sexa perfecto. E se te equivocas, volves a comezar, sen vergonza. Dinos aquí, a ver, Xudit Casas, mellor exemplo imposible. Sí, é que é iso. Dinos Ana Belén Gundín, dende a casa xa, eu atopome con frecuencia xente que me di, perdona, pero yo no te contesto en gallego porque non lo hablo bien como vosotros. A miña resposta sempre é a mesma. O galego mal falado é o que non se fala. E iso é certo. Ou non, Paulo? O peor Home, sí. galego é o que non se fala. O caso este é que cando falamos de normas, eu estou a pensar no en léxico, porque ao final, se vamos ao tema do léxico, estamos a facer restriccións constantemente, porque se non pregunta Eva, é dizer, cuántas palabras perdemos se vamos por ese camiño? Se neste dicionario non sai esta palabra, se este dicionario non sai outra, entón que tes de suprimir quase todo o que sabes, o que coitas normalmente por culpa dunha estupidez. Dizer, a min dame igual se a xente di xoello, se di xeonllo, se di xoenllo, se di a variantes a dar no cu. Dizer, eu, indiferentemente do que use, cada cual, iso é galego, son variantes da mesma palabra. Outra cousa é que diga rodilla, iso xa non é galego, non é nada. Pero tampouco vou estar detrás da xente palabra a palabra, senón, por exemplo, que lle dicía a Eva, dizer, tes un texto en que está quase todo ben, o mesmo erro que se repite unhas 20 veces, é dicir, pues, voulle mencionar que ten este erro porque o repite 20 veces, e entón se o corrixe, ao vai meter o texto xa está ben escrito. É un pouco iso a idea, é algo que ves que se repite constantemente, tentar ir por aí, porque logo pues, tes algún erro esporádico, cualquier erro que podes ter, pero por lo menos se vas limitando esa cuantidade, ¿no? Pues, podes ir mellorando iso, ao final é bon para ti, é bon para todos, porque ao final a lingua é como tú dicías, transmisión. Se tú falar mal, fala mal o outro que está contigo, ao Claro, final claro. a vella que falaba ben Claro. pasa a falar mal, todo se vai contagiando e ao final acabamos todos falando do mesmo modo, que é o que acontece ao final, non? Ao final é todo ser un motor, ¿no? É dicir, ti, de feito, a mellor corrección que se pode facer é unha, non sei se o mencionaba Xudit, que é polo baixini, en plan, se alguén di mal algo, repetirllo nunha frase que ibas a dicir, repetir esa palabra ou esa forma de dicilo ben dito. Sabes? Xo comprobei, non funciona. Pero non funciona moito, non funciona moito. E o que máis rabia dá é cando alguén que intenta, que ves que o está intentando, empeza a colocar mal os pronomes, e claro, ti corríxelle corríxelles dous, pero xa chega un momento que paras e vas levando eses golpes, no? Eses golpes no sentido de dicindo, joder, que está, ai Dios, que está entrando fatal. Pero claro, non podes corrixir todos, é imposible. Entón, claro, donde A parar? veces tamén, e trátase máis de, a ver, as persoas que xa intentamos mellorar, e logo están, é dicir, ti fala ben, que ao mellor non tens que corrixir a unha señora como a min, que xa teño unha edad, hostia.
sabes? Xa non teño moito remedio. Senón que tes que... A ver, eu mellorei moito, pero tes que falar ben, e iso xa vai chegando. E vai chegando aos que veñan detrás, que tamén é a quen teña que chegar. Ou vou dicir eu agora a meu pai, que foi a traballar con 16 anos para a Coruña, empezou a castelanizar todo. Voulle dicir eu agora a meu pai que volva atrás. Pois non é xa. Xa non toca. Teño que quedarme que é o que eu fago, con esa forma que conservan, con eses ditos e con todo o demais, e despois deixalo. E se di huevos, e lle quita os huevos ás galiñas, pois quítalle os huevos ás galiñas. E eu a calar. Mira que nos di aquí Xudit que non mola, se o sabes, non mola que te corrixan dicindo a palabra ben ou o termo ben ou como se di ben, non mola que cho repitan en plan ben. Eu penso que depende de como cho repitan. Se cho repiten incluído nunha frase que xa iban a dicir, está perfecto, sen darlle importancia. É dicir, non en plan ben, non dicirche tal, sabes? Sen darlle importancia. É dicir, a min cada vez que pido un café só con xeo, teño o mesmo problema aquí en Ferrolterra. Café solo con hielo. E eu digo, sí, café só con xeo. E repítollo para que lle quede café só con xeo. Un café só con xeo. Un café só con xeo. Para que lle quede. Para que, sabes, para que faga a orella, polo menos. Que non me diga, que? Como me dixo máis dunha persoa. No? Que? Café só Iso con fago eu xeo. tamén a diario, tipo, vou e pídolle un par de toros de salmón, e se non sabe o que é, xa aprende que lle sinalo co dedo, un par de toros de salmón, e cousas do tipo. E foi tamén non sei cando foi, un supermercado, preguntei onde estaba o marmelo, non sabía onde estaba o doce de marmelo, non sabía o que era, señora, será porque era da Coruña, non sabía, pois, doce de marmelo, sabes? O que lle botas ao queixo para comer, doce de marmelo. E ao final comprenderon o que era e xa está, pero non me puxen a traducilo ao castellano. Expliquei. Dinos Ludetea, sen embargo, que a ela que iso sí lle funciona, o de repetir unha palabra, cando se establece unha comunicación onde o foco está en aprender. Sí, para ela sí que funciona. Eu penso que sí que funciona aí. O que non pode ser, o que non se pode facer é pensar que os falantes nativos melloran coas mesmas técnicas que unha persoa que está a estudar unha lingua allea. Porque unha nativa non está constantemente pensando en como fala. No canto, unha persoa que está aprendendo, un neofalante, eu, por exemplo, sí que ten ese traballo consciente, é dicir, sí que fai ese traballo consciente de que tes que mellorar esas palabras que non dis ben ou esas formas de dicir que non, esas formacións sintácticas que non faz ben. Eso é. Di Xudit Casas, se falades ben, xa se vai pegando, eu teño xa a geada da Patiño. Moi ben, veña, dalle. Melody tamén. Xu é unha persoa di que xa estamos cos da Coruña. Que cae moito nesa inseguridade de di algo e di non sei se se di así. E claro, logo sempre che di ela, dá igual. Claro, xa dixeches. De feito, pero eu diríalle a Xu que deixara de dicir, bueno, non sei como se dice, dá igual, porque ese dá igual é o que fai daño. Non fai mal ningún. O que fai mal é que ti esteas falando... Se o dis mal, dixéchelo mal, e sigues pa diante. E despois, fora do directo, xa anotarei e lle direi, mira, isto dis así, isto dis así, isto dis así, xa está. Mira, o que fai mal é que ti que estés falando o que dicía Melody, agora vou falar de motos, e que me este cuestionando cada cousa que dixo, e eso na rede sí que é unha realidade. Vou montar o meu canal de YouTube de motos e vou dicir 14 veces tornillo e vanmo corrixir e o 7º vídeo vou non facer en castelán, porque a xente que quere saber de motos vai me entender igual e nadie me vai estar dando polo cu corrixindo o parafuso. Cuidado, eso sí que pasa.
como se chama, o bricuquín isto, unha merda destas, que fun comprar un foco e dixenlle o fulano, oye, que se lle pode meter un parafuso por aquí, non sei que, estaba o fulano de prácticas ali, e dixo outro tipo, sí, parafuso e tornillo, e eu, what the fuck, isto é impresionante. Mira que nos di María Levo, eu tamén lles pido ás miñas alumnas que expliquen unha palabra sen traducila ao castelán, fan o esforzo. A geada de Patiño é contagiosa, confirmo, sí. E Xudit Casas berranos, bueno, carallo, bueno. Benvidos os da Raiz da Galician Gamer. Jo, pois non me enterei. Galician Gamer, moitísimas grazas pola Raiz e moitas grazas ao novo seguimento, xa somos 602 persoas na Lobeira Today, a Talia Ameneces. Talia Ameneces. Moitísimas grazas polo seguimento e xa és novo lobeirista aquí o castelao colega, xa és nova lobeirista, Talia, benvida. E os da Vai a Raiz última de palabra, que miran Galician Gamer, que nos moi metemos en tarde, xefi. Espera, que sigo lendo, acabo de ler e vai coa última sí. palabra. É que non Penso me 10 saen cousas á vez e dame para cuestionarme. Sí, pero eu, como consello, a Xudit, e penso que aí Eva Maseu coincidimos, é que debería desbotar, no desechar, desbotar esa inseguridade que ten a veces de como se di ou como non, e dicilo e xa está. E despois, pois, en Falar para sucesivas diante. veces, claro, falar para diante e punto. Sabes, non Que ademais sen é medo. unha persoa que leva moitos anos fora de Galicia, que é Claro, normal Joder, que haxa un atasque. vánseme a min castelanismos por traballar en castelán para que non se lle vayan a ela estando como está vivindo en Hai moitos fora. anos, ademais. A vez que me asuda, que me preocupa. Vale, súdalle e preocupa ao mesmo tempo. Todo Teño xunto. incisos propios. Ben, e dinos María Levo, por norma non se corrixa a ninguén, o cal non quita ser conscientes de que temos que mellorar. Claro, o que pasa que hai moita xente que eu digo moitas veces que igual que nunha universidade, nunha facultade de arte, sería moi loable ter unha figura da persoa crítica, da persoa que che fai a crítica, vale, a crítica da túa obra e che di, mira, iso no, ou mira, iso é brillante, sabes? Pois en todas as facultades debería de haber esa figura, ¿no? E en todos os eidos, na lingua tamén, ten que haber esa figura, que neste caso, pois a policía da lingua, Paulo, neste caso que está aquí autoetiquetado como policía da lingua, faino, ás veces iso, pero hai que saber como facelo. Non valen todas as formas de corrixir. Hai que corrixir ben, non corrixir mal. Jo, grazas a Luz de Tea por Corrixir o quitarme... corrector. Eso sí que é boa. Mira, señor policía da lingua, usted corrixe mal. Corrixir a corrección. Eso sí que é bo, tío. Aí xefe deches ya. Por qué? Claro, veñente corrixir e depois dille, mira, perdoa que te corrixa, pero estás corrixindo mal. No, é que ademais é que é unha maneira de facelo, de dicir, cando che corrixen en público, de dicirlle, mira, o bon salientas en público, o malo criticas en privado. E é así, cando eu lle tiño que berrar a un subordinado, a un empregado meu, eu collo a parte e berrolle, pero a él A mí non me berre, xefi, non diante dos que o de compañeiros. xefi era un dicir, E viceversa, cando teño que dar o parabén a alguén, fago diante dos demais. Digo, oi, parabéns, tío, polo que fixéchelo moi ben, tal, non sei que, quero que saibades que o fixo moi ben. Entendes? Eso é así, en todos os eidos, no eido empresarial, tal, porque a lingua vai ser diferente, é dicir, ten que ser así. Pois menos consellos a Xu en directo. Eu non din consellos a Xu en directo. Eu a ti, cando che dixen en directo? Agora mesmo a caber tireu que che aconsello. Ao final. No, eu aconsello, doulle un bo consello que é tirar para diante. O fai ben. Sabes, o fai ben, non debe dudar. Non debe dudar. Veña, imos ca palabra, temos comentarios. Veña, que esta palabra é moi bonita. Non ánimos, non consellos. Eu son subordinado do Fran e sempre fai así.
Vale. Oe, veña, vamos. Vou buscar o contador. Veña, di a palabra. Espera, que vou quitar. Cirolas. Cirolas. Esa soame, carallo. Cirolas. Esa escoitei a meu pai. Veña, aí vai. Cirolas. Cirolas. Sabes cando foi a primeira vez que ouvín esa palabra? Eu a meu pai. Nun Pero conto. non conto. O emperador vai en cirolas, dicían no conto. Sí, pero no, pero non vai por aí. Cirolas é un tipo de pantalón, pode ser un pantalón corto, pantalón curto ou unha cousa, ai, que non recordo como dicía meu pai, teño que A ver, preguntar. as cirolas, o primeiro que son é unha froita. Sí, Ameixas ou cirolas. a ver que di a xente no chat. Pero, bueno, cirolas non falo de froita. Cirolas, di aquí Fer, pirolas. Como estaba o Paulo aí media hora. Non vos fiedes que o Paulo non estea como os do telexornal, xa se enseña só para arriba. Ben, vou quitar o tempo, pero déixame amosar todos os comentarios, antes de Quita os dicir. que xa están corrixindo. Vale, Non lle enseñen nada. Cuecas, di aquí Talia Meneces, calzóns, di Crisnena Gazafello, firolas, di Fer, peza do traxe. É que eu penso que é unha peza de vestir, un calzón ou algo así, un pantalón As curto. cirolas sería o calzón que chegaba ao xoello. Vale. Había o longo e había o de polo xoello. Pois Pero ese si era o é que dicía certo meu pai. que parte do traxe, o traxe, esa peza, pode ser que si lle chamen cirolas. Esa peza que levan debaixo do... É a peza que levan os gaiteiros, por exemplo, a peza negra que leva o gaiteiro de sempre. O traxe de Esa. gaiteiro de sempre leva unha peza negra sobre unha parte branca que despois leva as calzas. Pois o de arriba son as cirolas. Sí, e de feito no Estraviz, aunque a min a señora doumo como calzón, no Estraviz sí que aparece como calzón ou un tipo de calza curta. E dai, eivos de co tempo, eivos de dar máis nomes de prendas de vestir. Porque as prendas de vestir hai toda unha historia para poder falar de léxico que o podemos usar hoxe, porque ti cirolas podes chamar a eso, a calquera pantalón que quede por riba do xoello. Sí, de feito E meu hai pai aí todo un mundo. meu pai larga cando meu pai toma moito na horta, temos unha horta arriba da casa, hai 2 tramos de escaleiras. E meu pai toma ali na horta o sol, moitas veces. Tiras ali, ten unha mangueira, entón el mollas e tal, despois tiras ali un pouco o sol ata que seca e baixa. E ten dito moitas veces, pois ali estaba eu tomando o sol ali en cirolas. E dis ti, claro, pero en pelotas non estaba cun pantalón corto que ten el que chegalle por riba do xeonllo. Sabes, por riba do xeonllo, un pantalón de vaqueiro que case está en pelotas porque teno todo vello, roto, sabes, todo ten furados por todos lados. Pero estaba en cirolas, que está O meu avó tiña cirolas, e levabas por debaixo do que é o pantalón, as calzas de fora, tiña unhas por dentro que eran como máis cantiñas, e chegabanlle do tornocello, prácticamente iso, a tres Sí, pés. era o largo de inverno, no? O longo. Iso eran as cirolas dele. O mítico das pelis de vaqueiros, joder. Este Sempre que quixo unha tiña a cousa abertura, desa, que tiña a abertura atrás pa... Imaginei o cagadoiro sen ter que baixar o choio. Sí. Porque ademais, claro, é que daquela, ademais, os baños estaban fora, había que sair da casa e entrar no baño na horta. Entón, ollo aí. Pero a peza do traxe está cerca de outra cousa. Non sei se a Eva ten falado do penico. Tiña un penico debaixo da cama para mexar. Ai, bueno, claro. Penico. Non lle chamábamos así. No, como eu sempre acordo orinal. Vacinilla. Orinal ou vacinilla, sí, pero nunca lle chamaron de outra maneira. É que orinal ven de orina e como en galego é ouriños,
A mí non me parece que sexa unha Ouriñal palabra. tampouco me soa ben. Non sei, Certo. elle de preguntar a meu pai se lembra como lle chamaban. Vamos ver se hai algún sinónimo. Igual é o caso de Olla pa aquí, metonímia. penico, recipiente para recoller a urina de noite, urinol. Urinol. Eh, Joder. Penico. Elle de preguntar a meu pai se lle decían penico na zona de Cabana. Os de inverno, os de punto inglés, di aquí Cristina Gazafello, sería pola marca? Igual sí. Bueno, oe, moitísimas grazas por ter pasado por aquí a facer acto de presencia, a Policía da Lingua, ou Policía da Lingua da Lobeira Today, Paulo Fernández Mirás, aínda que hai algún máis por aí, pero grazas por pasar neste teu programa. Neste teu programa que tiña unha miniatura ben graciosa, a verdade, non diredes que non estaba ben chula a miniatura, de alto Policía da Lingua. Sí. Era con todas e todos vós, puidestes entrar, tivestes a posibilidade, dimosvos a posibilidade en directo de que entrarades con esta ligazón a comentarnos cando foi que vos corrixiron e como vos sentou. Só fixo uso desa ligazón aquí o Paulo, polo cal estamos custoume, que conste. E custoulle. Que pon con nós, aí no link, pon con nós e non con nós, como vos te dixen. De verdad, Pono, a ver, espera, déxame ver. de verdad. Que como é, Opina Home, con a nós ver, é en a directo. policía, é o oficial. Que ten que dicilo ata o último momento. No, pois agora non te vas sen te poñer o trebello outra vez. Non ves que nos está corrixindo aí ese nós? Facemos as cousas en directo, Paulo, sin guión, non hai lingüista na Lobeira. Eu, se queres, collemos de becario de lingüista. Tampouco hai na TVG, e xa despois que están a traballar igual aí. Eso é certo. Bueno, dito isto, vou oculto o comentario actual e vou amosar este último comentario daqui de Luz de Tea. Grazas por non multarnos moito hoxe, Paulo. Dille a Paulo, Luz de Tea. Grazas por ter vido. Voute sacar para que a Patiño nos dea as súas últimas palabras. Moitas grazas por pasar, Paulo, un placer, como sempre. Vémonos noutra. Chao. Eva Patiño, últimas palabras. Que queres que diga? Como a cura agora? Últimas conclusións, podéis ir en paz. Podedes marchar en paz. A conclusión é que eso, que cada unha vez no mes, no Patiño en Twitch, imos falar de como falamos, pero así con un poquinho de paz e con vos. E ofrecéndovos iso, que poidades entrar e falar con nós en directo como estivo Paulo agora. Falar con nós, sabedes que con esa ligazón que vos pasaremos en cada programa, esta ligazón de hoxe non vale para futuros programas, queda anulada en canto cortemos. Incluso, cando cortemos, isto é unha cousa chula, esta é unha cousa chula. Cando cortemos hoxe, cando acabe o programa, con esa ligazón podedes seguir entrando a ver o postprograma. Pero ten un límite. Só poden entrar agora mesmo 7 persoas. Entón, eu non digo nada. Tampouco se vai alongar moito o postprograma porque eu estou a uns kilómetros da casa e teño que marchar para a casa. Eso é clube privado. Pero algo falaremos. No clube privado e daremoslle entrada nese clube privado a quen lla demos, se lla damos. No postprograma non dan pinchos. Non hai pinchos non é pinchos, como é? Non hai bueno, non me sai agora. Estou moi canso. Moitas grazas, Fer, polos chuchos. E iso, en cada programa que estemos nolos dous na máis, pasaremos a ligazón para que entredes e comentedes sobre o tema ou temas que traíamos nese programa, ou sobre as palabras mesmo que traíamos nese programa.
E nos programas que teñamos convidada ou convidado, pois tamén falaremos dende o chat. Dito isto, que máis tiñamos que dicir? Algo máis? Non, nada máis. Nada máis. Bueno, Foi divertido. pois, lembrarvos que mañá ás 8 da tarde, de 8 a 9 e media, falaremos todo o que hai que falar sobre como ler etiquetas coa nosa dietista lobeirista, coa nosa dietista realista, Sandra Román, que virá a nos explicar como ler correctamente etiquetas e que está ben e que non está ben nas etiquetas, vale? Que hai que mirar e que non hai que mirar. Non vou dicir que é bon e que é malo, porque iso está maldito, non é así. Entón, mañá aprendemos a ler etiquetas de alimentos coa nosa dietista realista no dietista lobeirista de mañán, ás 8 da tarde. Os que poidades, os que non, podedenos ver, como sempre, en diferido. E dito isto, só teño que dicir que grazas a todas e a todos e a todes por ter pasado por aquí, grazas ás 602 persoas que están seguindo a Lobeira dende Twitch, grazas ás máis de 1.300 que están no YouTube e grazas ás máis de 1.010 que estades no Facebook. Grazas, grazas e grazas, porque sabemos o que vale o voso tempo e gústanos moito, moito, xa parezo tonto aquí, gústanos moito que nos afaguedes e que veñades a ver os programas e que esteades aí. Entón, dito isto, vémonos noutra, se queredes entrar no postdirecto a ver que vedes, e apertas. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar, non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas, meu, non te confundas. É o idioma da xente inteligente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar,